O Ministerio de Fomento publicou hoxe 4 de setembro no BOE a aprobación definitiva do estudo informativo da autovía A72 entre Chantada e Monforte. O proxecto da nova autovía pretende completar o esquema de vías de gran capacidade e a rede básica existente. O novo corredor conectaría coa futura autovía Lugo-Ourense A56 en Chantada e coa Nacional 120 nas proximidades de Monforte. Segundo se informa dende o Ministerio, aproveitarase o actual corredor entre Monforte e Chantada como unha das calzadas da futura autovía co fin de minorizar, en certa maneira, o impacto ambiental no territorio. O estudo informativo foi sometido á información pública recomendando como alternativa máis favorable a que se denominaba Solución 4 en dito documento no ano 2007. Como consecuencia do impacto sobre o contorno do mosteiro de Santo Estevo de Ribas de Miño, efectuouse unha nova información pública a finais de 2009 do tramo do cruce sobre o canón do río Miño, recomendando como alternativa máis favorable a que finalmente será a solución número 5, segundo as recomendacións do Ministerio de Medio Ambiente e a Xunta de Galicia para evitar afeccións medioambientais e tamén no contorno da igrexa, declarada ben de interese cultural. No mes de abril deste ano, o Boletín Oficial do Estado publicou a Declaración de Impacto Ambiental desta autovía emitido polo Ministerio de Medio Ambiente. Nese momento rexurdía xa o debate sobre a prioridade deste vial e a súa rendibilidade social e económica. O propio Ministerio de Medio Ambiente alertaba da necesidade dunha previa xustificación do proxecto, xa que para a súa execución é inevitable a alteración do medio. Do estudo económico realizado por Medio Ambiente deducíase que non estaría xustificado o investimento que inicialmente se plantexou para a alternativa 4 e tamén tendo en conta os crecementos do tráfico considerados. En todo caso, a publicación do impacto e agora do estudo informativo é un paso adiante na recuperación deste proxecto de mellora das comunicacións do interior coa meseta. O proxecto dispón de 12 enlaces, un túnel dobre de 1.488 metros e 6 viaductos, 19 pasos superiores de estradas e 6 de camiños. Tamén se prevén 12 pasos inferiores de estrada e 14 de camiños. A alternativa aprobada tras a preceptiva declaración de impacto ambiental desenvolverase nos correspondentes proxectos construtivos. Para cruzar o Miño, a alternativa 5 propón a construción dunha nova ponte de maior capacidade para cruzar o río Miño que se situaría entre a zona do Encoro e o actual viaducto do corredor Lalín-Monforte. Esta ponte duns 670 metros conectaría dende Chantada a través dun túnel duns 1.500 metros baixo as ribeiras. Esta zona foi dende o primeiro momento a que implicou unha gran problemática tanto pola complexidade de ser unha zona de encoro, de viñedos e de protección patrimonial coa necesidade de salvar o cauce do Miño. Despois da ponte, xa na zona de Pesqueiras, en territorio do Sabiñao, o trazado da autovía sería un desdobre do actual corredor ata Monforte. O trazado inclúe a construción de 2 pequenos viadutos sobre o río Asma.